O PSOE de Rianxo agarda que o equipo de goberno presente un orzamento para 2026, proposta na que agarda se contemple o pago de débedas como a que ten o Concello coa empresa que xestiona o servizo de saneamento e abastecemento. O 2025 está chegando ao seu fin e algúns concellos rematarán o ano sen ter presupostos para o actual exercicio. Un deles é Rianxo, que prorrogou os do pasado 2024, que aprobará logo dunha cuestión de confianza. O Grupo Socialista lamenta que o Executivo local non puxera sobre a mesa un proxecto nin contara cos partidos para poder elaborar unha proposta. Creo que xa o expresamos en pleno, é dicir, o alcalde eu creo que ten claro como quere facer as cousas e lonxe desa proposición de diálogo, de consenso que entendemos que é o camiño para traballar a nivel municipal, bueno, pues ele utiliza a parte dictatorial e a parte de forzarnos de forma continua no pleno e evidentemente, bueno, creo que é unha é unha decisión aínda que non está moi clara, pero todo avanza a que estes orzamentos 2026 pues, van ir no mesmo sentido, porque non é un proceso participativo, non estamos absolutamente informados de que en que situación se van a destinar esas partidas do orzamento, co cual nós non podemos facer unha valoración sobre se o orzamento a día de hoxe é bo ou é malo. Pero sostén que si estarán pendentes de que no orzamento que se presente se teñan en conta cuestións que os socialistas levan demandando nos últimos anos. E que se reflexe como se vai afrontar o pago do servicio esa deuda que ten o Concello coa empresa que xestiona o servicio de saneamento e abastecemento, porque os propios informes de intervención falan de 300.000 euros, pero que vemos que a cesión dos pagos dos últimos anos, pois iso que fai é incrementar esa deuda. Entón estaremos pendientes para saber en que línea se vai a solventar ese tipo de situacións, porque entendemos que ten que aparecer reflexida no orzamento, porque habrá que pagar ya ás empresas, entendo. Eso entendo que sea a máxima de calquer goberno e entendemos que o que non podemos facer é engordar esa deuda con as empresas, esperando que pasen 4 anos e despois, como se suele decir, Dios dirá. Nese sentido, Rial deixa as portas abertas ao diálogo co goberno rianxeiro. Nós levamos toda a legislatura exactamente igual, máis alá do que se pode transmitir de que parece que o Partido Socialista é o demo do inferno. Non, é dicir, o Partido Socialista leva acumuladas o 62% de todas as propostas que se presentan en pleno corresponden á proposta do Partido Socialista. Entonces, o traballo está aí e de forma continua lle estamos enviando propostas de mellora, enviámoslle solicitudes de reunión para poder falar este tipo de situacións, como a participación do POS, pero son obviadas por parte do alcalde, hasta o punto que vamos desde o 25 de abril pendiente dunha reunión. Polo que lamenta que é moi complicado chegar a unha situación de diálogo co alcalde de Rianxo, Julián Bustelo. Cando nos vemos que hai un muro de forma continua. Entendo que el poida estar molesto pola posición crítica que ten o noso partido, pero estamos facendo unha oposición creo que crítica e ao mesmo tempo propositiva. Pero obviamos esa parte de proposición e nos centramos só na crítica, que é o que realmente lle queren transmitir á veciñanza. O Partido Socialista está moi tranquilo, cun modelo de traballo moi asentado e confiando no que está facendo, porque é o camiño correcto para que Rianxo avance.